Pontevedra converterase esta fin de semana na primeira cidade galega en acoller a Global Game Jam, un evento que leva xa 10 anos celebrándose en diferentes puntos do mundo e que xa unha referencia na creación de videoxogos. Na cita poderán participar un máximo de 30 persoas. Créanse grupos dentro do propio evento e a partir deses propios grupos que se crean ali, elabórase cada grupo un videoxogo e estes videoxogos son amosados ao resto de componentes do grupo. Os participantes contarán con 48 horas para presentar unha demo ou un prototipo dun videoxogo, o cal será amosado publicamente antes das 7 da tarde do domingo. Que pasa despois do evento? Pois a experiencia dinos que hai xogos que chegan a convertirse en xogos publicados en plataformas de distribución de videoxogos, pois as dos móviles, por suposto, e plataformas de videoxogos como Steam, por exemplo, e hai xogos que directamente non quedan en nada, non se desenvolven máis alá, pero si sirven ou son a semente dun desenvolvemento creativo que pode salir por outra banda. O Goberno municipal está convencido de que aínda queda moito por explorar no mundo dos videoxogos, un sector no que Pontevedra quere ser tamén un referente. Creemos que hai futuro aquí, que é ademais un nicho de ocio, mas tamén, quen sabe, un nicho de traballo de cara ao futuro, onde poder atopar diferentes alternativas, diferentes saídas laborais, nas que a mocidade e os non tan mozos poidan desenvolverse da mellor maneira posible. A Global Game Jam porase en marcha este venres ás 5 na Casa Azul. Todos os que queiran inscribirse poden facelo de xeito gratuito a través da página web do evento.